Santiago acolle este xoves a entrega dos premios Ramiro Carregal de Investigación Oncolóxica, que distinguirán os doutores Emilio Alba e Patricia Altea polos seus avances na loita contra o cancro. O Hotel Monumento San Francisco será o escenario este xoves da gala de entrega dos premios Ramiro Carregal de Investigación Oncolóxica 2026. Nesta 14ª edición, o Premio Internacional de Investigación Oncolóxica Científica e Técnica, dotado en 30.000 euros, será para o doutor Emilio Alba Conejo. Pola súa banda, o galardón a talentos emerxentes, que incrementa a súa contía ata os 15.000 euros, recaerá na doutora Patricia Altea Manzano. O acto estará presidido polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, acompañado por autoridades como a alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín, o conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, o presidente do xurado, Rafael López, e o impulsor destes premios, Ramiro Carregal. Entre os asistentes tamén se agarda a presenza de representantes institucionais, académicos e sanitarios de toda Galicia, nun acto aberto ao público que comezará ás 7:30 da tarde. Unha cita que recoñece a excelencia científica e sitúa a investigación oncolóxica galega no primeiro nivel internacional.